Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos de novo a Contos en Galego. O conto de hoxe vai vos gustar moito. Na casa é un dos nosos favoritos. Paco Papán. É un conto de pata crúa a partir dun conto tradicional xudeu, coas ilustracións de Evelyn Davidi. Érase unha vez un mozo que se chamaba Paco. Pasaba os días asubiando e non facía cousa con xeito nin dereito. Súa nai díxolle: "Mañá vas ir buscar traballo e non volvas á casa sen traer a paga." O día seguinte era luns. Paco foi pedir traballo á xastraría. Xastre mandouno coser. Coseu, até romper a agulla. Entón o xastre deulle unha moeda e botouno fora. Paco colleu a moeda e guindouna polo camiño abaixo. Chegou á casa, a súa nai preguntoulle: "E a paga?" "Gañei unha moeda, pero boteina a rodar e perdeuse." "Paco Papán!" berrou a nai. "Unha moeda gárdase no peto." "Pois pa outra vez xa o sei", dixo Paco. O martes, Paco foi á casa duns labregos. A labrega mandouno regar. Regou, até que a auga lle chegou ás orellas. A labrega deulle un pote de mel e botouno fora. Paco colleu o mel e meteuno no peto. Cando chegou á casa, a súa nai preguntoulle: "E a paga?" "Gañei un pote de mel, metino no peto e o peto lambeuno." "Paco Papán!" berrou a nai. "Unha moeda gárdase no peto, un pote de mel traese na cabeza." "Pois pa outra vez xa o sei", dixo Paco. O mércores, Paco foi á taberna. O taberneiro mandouno fregar. Fregou, até non deixar vaso enteiro nin sucio nin limpo. O taberneiro deulle unha peza de manteiga e botouno fora. Paco acomodou a manteiga na cabeza e foise. Cando chegou á casa, a súa nai preguntoulle: "E a paga?" "Gañei unha peza de manteiga, puxina na cabeza e levouna ao vento." "Paco Papán!" berrou a nai. "Un pote de mel lévase na cabeza, a manteiga envólvese nun pano e traese ao fresco." "Pois pa outra vez xa o sei", dixo Paco. O xoves, Paco foi a unha granxa. A granxeira mandoulle cepillar os cabalos. Cepillou, até deixalos fracos como pallas de centeo. A granxeira deulle unha dúcia de ovos e botouno fora. Paco atou os ovos cun pano e foinos abaneando para refrescalos. Chegou á casa, a súa nai preguntoulle: "E a paga?" "Gañei unha dúcia de ovos, ateinos cun pano e viñeron pelexando polo camiño." "Paco Papán!" berrou a nai. "A manteiga envólvese no pano, os ovos colócanse nunha cesta con moito coidado." "Pois pa outra vez xa o sei." O venres, Paco foi á carpintaría. O carpinteiro mandouno serrar. Serrou, até partir a mesa polo medio e medio. O carpinteiro deulle un gato e botouno fora. Paco colocou o gato nunha cesta e foise. Cando chegou á casa, a nai preguntoulle: "E a paga?" "Gañei un gato e viña comigo na cesta, pero desapareceu." "Paco Papán!" berrou a nai. "Os ovos colócanse na cesta, un gato atase cunha corda e traese detrás." "Pois pa outra vez xa o sei." O sábado, Paco foi á panadaría. A panadeira mandouno amasar. Amasou, até que a masa levedou e reverteu dartes. A panadeira deulle un saco de fariña e botouno fora. Atou o saco cunha corda e levouno a rastro. Cando chegou á casa, a súa nai preguntoulle: "E a paga?" "Gañei un saco de fariña, ateino cunha corda e os ratos rillaron todo." "Paco Papán!" berrou súa nai. "O gato átase cunha corda, o saco de fariña
ao lombo. Pois pa outra vez xa o sei. O domingo ninguén lle daba traballo e Paco chegou á casa do enterrador, na vila máis próxima. O enterrador mandoulle cavar un burato. Cavou, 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 e se non rompese a pá, acabaría saindo polo outro lado do mundo. Ao ver como traballaba, o enterrador deulle un burro para que puidese volver ao día seguinte. Paco montou o burro no lombo e botou a andar. O enterrador tiña unha filla que quedara muda dun susto. Os médicos non podían facer nada. A única cura era que alguén a fixese rir. Ao ver a Paco cargando co burro patas arriba, deulle tal ataque de risa que caeu de cu e empezou a falar como unha descosida. Entón o enterrador deuse a Paco e díxolle: o camiño é longo, está cheo de perigos. Queda connosco e aquí non perderás o burro. Desde aquela Paco Papán tivo traballo dabondo e viviu feliz moitos anos coa filla do enterrador. E ata aquí, nenos, o conto de hoxe. Unha aperta.